Bueno, continuamos con las lecturas poéticas, sesión Bermú de la Mini. Como ya vos prometera al comienzo, que íbamos ir trayendo aquí a los mejores poetas de Galicia, que es lo mismo que decir los mejores poetas de Europa, y no es ninguna exageración, no es en absoluto. Pues hoy tenemos la fortuna inmensa de contar con un de los mejores. Si hubiese gilpareis de poesía, yo creo que estaría en no puesto número uno permanentemente. Pero esto no lo digo tampoco exagerando, lo digo porque estoy convencido de que así. A Xavier coñecino a comienzo de los 80, él viña precedida, su imagen viña precedida da aureola, por decirlo así, de un poeta culto, de un poeta muy delicado. Y así fue cuando vimos su primer libro, Fentos no mar, un libro de sonetos. Entonces, en ese momento, podría parecer chocante que en pleno año 1980, 81, alguien apareciese con un libro de sonetos. Pero claro, en primer lugar, un libro de sonetos excepcionales. Xavier, ahí sí que lo tengo claro, o mejor sonetista con que contamos en Galicia en este momento. Que no son muchos, pero son vos, los sonetistas galegos, ¿no? O sea, Darío Xón Cabana, aquel hombre de Ourense, Millán Picouto, Xavier, Marita Campo, que también practica bien el género y tal. Bueno, sí, ahí, bueno, pues Xavier está entre. Bueno, es lo mejor. Bien, y además, en segundo lugar, aparecer con un libro de sonetos tiña todo sentido del mundo. Porque a xeración a que Xavier pertence, que era a miña, tiñamos algo así como un encargo tácito, que era de renovar, por decirlo así, o a lingua literaria galega, que estaba en aquel momento, a lingua poética sobre todo, que estaba, digamos, en cierta medida degradada, no absolutamente, pero sí, por parte de los cultivadores del social realismo. Ya era un poco o final, digamos, de esa escuela, de esa práctica. Entonces, una de las misiones de la generación de los 80 fue colaborar en la renovación de la lenguaje poética. ¿Y qué mejor fórmula que colaborar desde fórmulas constructivas tradicionales como soneto, pero incorporando naturalmente a fórmula toda una visión actual, contemporánea? Pero Xavier naturalmente no se dedica exclusivamente a sonetos, sino que practica muchas otras fórmulas constructivas de verso libre, de verso branco, de poema de longa extensión, como acontece con A Gándara da Noite. Y después aporta algo fundamental, que es un equilibrio, creo que muy bien conseguido, entre la visión simbólica, o sea, la densidad simbólica del poema, y al mismo tiempo, pues una posición comunicativa, no absolutamente transparente, pero muy asequible, diríamos, y una visión del mundo desde la perspectiva de un ego comprometido con la propia experiencia, es decir, poesía de la vida. Poesía de la vida que vibra y que nos fai a vibrar también a nos como lectores. Bueno, no voy a transmitirvos a su enorme, longa bibliografía poética, citaría tres títulos que a mí me gustan especialmente, como puede ser Visitantes, un dos últimos, O Pan da Tarde, Nadador, que es un libro extraordinario, tanto por su propósito, vamos a decir, descriptivo, narrativo, como por sus resultados. Pero luego, además, Xavier tiene otras facetas intelectuales, una de ellas es especialista en gastronomía, y por tanto, encaixa muy bien en este ambiente, en este ámbito. Y una de las ideas que estamos teniendo ahora últimamente en los recitales de Mini es que los poetas que por aquí vayan pasando aporten también esa otra experiencia que tengan en otra dedicación que no sea la poesía. Así que Xavier también nos va a hablar algo de gastronomía. Pero además tiene un libro magnífico de viajes, Brasil no centro, bueno, de viajes y de experiencia como ciudadano que fue durante un tiempo en Salvador de Bahía, y un libro muy interesante que se llama Poetas, ahora no me acuerdo, los poetas, la poesía, ahora no me acuerdo tampoco. Un libro dedicado precisamente a análisis desde una perspectiva muy libre, muy de ensayo clásico en ese sentido, da poesía, da nuestra generación. Poesía en tiempo de qué? No, ¿cómo se llama aquello de no en el tiempo de tempos, vos tempos para lírica. Vos tempos para lírica. Claro, es que esos dos títulos, pues son tantos ya, tanta experiencia acumulada a lo largo de la existencia,
que os títulos chega o momento que se esquecen. Bueno, e non me enrollo nada máis, porque é el que ten que leernos, comprobaredes automáticamente enseguida xa, que é ademais un dos grandes recitadores que os que contamos en este momento en Galicia. Ben, bon día a todas e todos. Agradezo moito a Pepe estas palabras de amizade, fundamentalmente que me dedicou. Ben, eu todo isto que fala él, pois sí, cultiveino, pero síntome fundamentalmente un escritor de poesía, e de poesía sobre todo desde o punto de vista clásico, porque é o que eu quixen sempre aportar á poesía galega. Vou, sin máis preámbulos, vou a entrar no recital. Espiguei unha serie de poemas escritos xa desde os meus comezos, porque, como di o mestre Ferrín, moitas veces que son mellores os poemas que escribimos de xuventude que escribimos máis tarde, aínda que os despreciemos. Moitas veces pensamos que aquilo que escribimos hai moito tempo, pois era cousa prácticamente infantil, ou casi de moi pouca experiencia, de moi pouco interés. E moitas veces pasa o contrario, porque o poeta, a medida que vai escribindo, vai adquirindo moita práctica e vai adquirindo moita experiencia, pero vai perdendo algo moi importante, que é a inocencia. É dicir, na poesía, cando falamos de inocencia, non falamos de falta, diríamos, de experiencia, sino que falamos de un sentimento, diríamos, auténtico, dun momento en que nós non pensamos noutras cousas, non pensamos na retórica, por exemplo, tanto dos poemas, sino que pensamos en ser auténticos, de alguna maneira. E isto é moi importante. Por iso eu, moitas veces, pois, prefiro, moitas veces, ler poemas que sexan xa de tempo pasado, porque sinto incluso moito máis longe, máis afastado, pero tamén sintome máis identificado con eles. Nunha época en que pasaban cousas ás cuales concedías importancia poética, refírome, importancia poética, experiencia poética, e que co tempo vamos esquecendo e vamos pensando que somos mellores, e a mellor non somos mellores. Non somos mellores. Seremos mellores en experiencia, pero non en autenticidade poética, que para min é tanto máis importante que iso. Entón, o primeiro poema é un libro que se chama Visitantes. E dese libro, Os Visitantes. Recordo a experiencia deste poema. Estaba eu na miña casa, ali no norte, e de repente apareceron uns amigos. Chovía sin parar, saliron os cans aí a recibilos, e nada máis estaba pasando isto, e inmediatamente fun a unha habitación a escribir o que nese momento sentía. Os visitantes. Envoltos nunha chuvia longamente esperada, polo bello portón da noitecida, eran un froito máis de agosto a que os cans ladraban enchoupados, brillantes. Que toda esta sorpresa, pensei, que agora irrompe solícita na casa, dure máis do que a chuvia, que se manteña fresca como un campo lameiro ou como a sombra clara de algún verao feliz onde prendeu a erva. Que agora se demore dos silencios en fin, que os meus fillos molestos non procuren os colos cando un perfume dea sinais de se extinguir,
e se apague o rubor deste primeiro encontro nos rostros pensativos que se afastan de min polo alto mar de ortigas, emblema do meu orto. O seguinte poema é de un libro anterior. Creo que de o primeiro, de Centos no Mar. Refírese a... Está inspirado, sí, realmente, no Xardín de Castrelos. E chámase O Mirto na Alcoba. Xogo un pouco aquí cos espazos, os espazos que son diferentes, a sensación é a mesma, pero os espazos en que me sitúa o poeta son diferentes, aínda que forman parte do mesmo enclave, do mesmo enclave que o Xardín de Castrelos, pero tamén incluo o Pazo, de alguma maneira. O Mirto na Alcoba. Ve que pasa esta moto. Abátega da luz, pálida espiña, deu nas camelias, esfollou a flor. Sinto medo de alguén que me acariña na bella alcoba ao pé do corredor. Na casa en tebras, presa pola miña fragancia agora neste mirto, por as augas verdes onde a voz se estiña, teño medo da mao que dá calor. Hai raíces musgosas, libertadas, que arrincaron á terra os seus segredos, cubrir o fruto vivo sobre a pola. As táboas tremen, medran as pisadas, e na noite da alcoba sinto medo, medo da luz onde esa flor se inmola. Tamén deste libro vou ler un poema que no seu tempo foi moi ben analizado por aquí presente Manuel Forcadela, que é un gran crítico e un bon poeta. O poema chamase Ahora hai que trasladarse, de Castrelos, trasladámonos a Siena, Italia. Encontro na Fonte Gaia. Nada, estaba eu ali unha vez, hai tempo deso. Cheguei á cidade e había por ali, estaba chovendo sin parar. Refuxeime nunha plaza, estas fermosísimas que hai en Siena, non tan fermosa como a plaza do Teatro do Campo, que a máis, pero hai outras tamén. E encontrei un amigo ali, da Universidade de Madrid, quedamos pola noite, que vernos pola noite nunha plaza a beber. Recordo que había uns gregos ali que tamén se xuntaron a farra, e entre todos bailamos o sirtaki. Bueno, eu bailei o que puiden, claro. Encontro a Fonte Gaia. A Fonte Gaia, a Fonte Alegre, é unha fonte que hai ali, no medio da Plaza do Campo, na Plaza do Campo de Siena, precioso, moi ben. Ainda sobe ali Siena murada, o que moi longe procurou o encosto, e relembrou a terra abandonada
na chuvia ardente do trabón de agosto. O que ensumido sombra dunha arcada viu como rescatado do desgosto de lampar. En a pedra estar criada a luz que amañecía un sol transposto. O que, entregado ás rúas e ao luar, demorou naquel son que se vertía en escalas desde o balcón aceso. Na praza entrou e foi para te achar, danzando ao pé da fonte da alegría, onde a noite avillaba un viño espeso. Ahora pasamos aquí ao lado, o Alto da Groba. Este poema está dedicado a Alfonso Álvarez Cáccamo, co cual pasei unha tarde moi feliz con os fillos, fillas, neste monte. No Alto da Groba. A osamenta dun poldro onde rillaba a néboa derradeira deste inverno reverdece. As fillas. Andamos polo monte. Estamos soas. Nada ao redor. Nin árbores. Os pais. Mirade. Esas augas confusas son un río que nace. Eses bultos, a terra que se esgaza. As fillas. Somos aínda novas e chamámonos para que ninguén se perda. Os pais. E como se a perder sen árbores nin sombras? As fillas. Que claras son as voces. Parece que se ven os nosos nomes. Parece que se tocan, que queden para sempre. Os pais. Non buscan eses corvos a vosa carne tenra. Non pairan sobre vós, que sodes novas. Eles queren as preas dos cabalos que avistan ao se erguer toda esta néboa, mas só atopan os osos. E mirade para as lousas dos valados, son as aras dos vellos sacrificios. E por iso vos trouxemos a en marzo até este monte que se chama da Groba, nome antigo, e que quere decir as fillas, o monte dos cabalos, os pais, o monte dos cabalos verdecidos. O seguinte poema é un poema de que trata sobre marusías. Marusías é o olor, o cheiro do mar. Como se ve, para min, hai dous tipos de, en Galicia hai fundamentalmente dous tipos de marusías, a do norte e a do sur. E como veremos aquí, son distintas. Marusías. De que recanto chegas, marusía do norte? Frescura que nos colmas de sagrado extravío, aferrándote toda co teu visgo de algas, trabando os nosos pasos, fumegándonos dentro como un pranto difuso. En que poza secreta rizas as augas claras, pero impuras, onde vivimos solitarios, ermitáns dun corpo imposible,
en qué gruta le veda o teu pouso de estrelas mariñas, o recendo agre dos pólipos, y a través de qué fenda dun ceo morado e tortuoso entras en os embriagas de certeza, pulsas os cabos luminosos da madrugada, as enxarcias de amarrar a nenez. De qué recanto brotas, Marusía do Sur, menos aguda? ¿Acaso dos concheiros que alentan a cedos, ou da fábrica onde a muller se humilla? ¿Por qué rastro de escamas avanzan os da colla cara as altas neveiras? ¿Qué peixes emerxen nas albas rubias, borrosas de alcohol? ¿De qué bodega manas e despaciosa nos douras o verao, escintilando na carina, acendes o rumor do noso sangre e con verdello apartas un aroma corrupto? Marusías, confusos lindes da nosa terra perdida. Ahora vou ler un poema que está inspirado nun dibuixo de Castelao, creo. Está inspirado aí, porque aparecen, é sobre a represión fascista, a fala, durante a Galicia, por suposto, aparece un carro cheo de mortos. O título do poema é Memoria Morta. Os carros pasan longos sobre mares de fume, carregan corpos brancos, exánimes nas algas, cadáveres que levan a terra que cabalgas para adubar as veigas con amargoso estrume. Os carros na memoria marchan lentos e nada acusa aos asesinos. A terra sen perfume, gornida de ollos ocos, observa derrotada colleitas que esmagaron as botas de betume. O día non resiste nos carros dos vencidos tanto fondo mariño nin tanto crime do alto e sen vingar. A noite extingue os seus xemidos de carros fatigados e fere con cobalto os rostros dos herdeiros e pon nos seus ouvidos para esqueceren risos e un tren en sobresalto. Este poema é un recordo de infancia do meu irmão falecido, pintor Rafael Baixeras. Infancia en Ribadeo, nunha vila do norte. Sumido nos teus anos, na tua febre densa, ouves chover ao lonxe por onde dous rapaces louros, esborrallados, camiñan na fervenza do mar alto de inverno contra as pumas voraces. Camiñan abrazados, perseguen os seus gritos,
mas logo se separan, porfían, arremeten. Ao se bater, desangran os bosques infinitos. Ao se deixar, aplacan as sombras e as someten. A rúa está deserta. Se cadra, ha de chover toda a noite. E o vento, doente como un can, ouvea nunha torre sen reloxos, parada. É un resoar de pasos e alguén que pode ver na fonda escuridade e que con voz quebrada achega o seu alento a súa dor de irmão. Na porta desta casa recoñezo a soleira onde xoguei co neno, o fume dos motores, o pan da tarde, un brillo, pouco máis. Todo o que incorporei á miña vida, se daquela chegou ou non chegou, se caiu nunhas fauces tenebrosas ou ben iluminadas, é algo que non sei, que xa esquecín. Ao lembrar o que soño, claro sosego invade unha noite convulsa. Un aroma ferinte e unha aguda silueta. A tarde de perfil casi me alcanza. De lugares, nada digo. De amañecer, iso mesmo. De nomes, os que me entregan salarios de despedida. De mortos, a incandescencia que non se irá. Do coitelo, o asfalto que me ameaza no arboredo estremecido. Do que chega, este mal vento. Xa doutra vez me despedín. Fora un fermoso efecto. Decer adeus cas tebras, apagar eses rostros tumescentes. Pero non o cumprín, tan só un efecto. Un xesto funeral. Unha palabra queimándome nos dedos. Demórome. Nos ollos peteiran aves verdes, no insondável aroma mido a causa da deserción. De novo me ancoraron na néboa do padriño e non parto, rebroto. Finalmente, un segredo. Para sair do gris e conquistar a erva, é preciso aplicar un finximento de paz a un fume de alma. Só así brota o consolo do poema e nos é dado visitar a vida e de pronto esquecer. E xerminan as palabras no plástico que protexe os efeitos mercantís cando chove. E a falsa fruta asoma sen desesperación. O tempo leva todo polo ar. Non hai saída
non hai saída. Só así flúe o descanso e as veas desocupan o seu rumor, a súa insomnia. Gracias. Para a transición coa zona de gastronomía, ¿no? Sí. Bueno, como viches, bueno, foi breve pero intenso e emocionante recital, ¿no? Una lectura poética magnífica. Eu teño que contradecir algo do que dixo Xavier. Eu creo que os poemas finais, os do Pan da Tarde e este último que acaba de leer, non desmerecen en absoluto aos da súa época de mocidade. En todo caso, esa inocencia ou esa espontaneidade do creador novo, hoxe, que xa é algo maior, pois é sustituída por outra inocencia, non? É o pouso da experiencia e esa nova inocencia que temos os vellos, non? Esa outra perspectiva emocional, pero que, vin, que está ademais amparada, fortificada pola serenidade, polo equilibrio, pola melancolía, pola nostalgia, que eu creo que tamén é espontánea, non? Que tamén é tal. Bueno, sí, ese é o primeiro lugar. Sí. E en segundo lugar, que antes me esquecín de decir que Xavier une a esa súa faceta fundamental de poeta de gastrónomo, outra, moi importante, de traductor. Xavier ten unha longa e constante experiencia como traductor ao galego, de linguas como italiano, sobre todo de poesía, claro. Italiano, no, e novela tamén. Tamén novela, sin francés, bueno, lingua románica, sobre todo, catalán. Xavier fala catalán non só na intimidade como falaba Aznar, é capaz de falar en catalán en público, non? Bueno, e bueno, aí tamén Xavier é un magnífico orfebre, non? Da traducción. E bueno, pero o que hoxe queremos tamén, queremos que Xavier complete o seu discurso con alguna referencia a súa dedicación á astronomía. Aí na súa bibliografía dous libros fundamentais. Un é o Diario de Comidas, que é un libro curioso, moi singular, que é a súa experiencia en diferentes restaurantes ao longo do mundo, diría, porque tamén hai cousas de Turquía e de por aí, sí, non? Sí. Bueno, a súa experiencia como comedor, como gourmet, diríamos, en diferentes restaurantes do mundo, pero esa experiencia non é só referida á calidade dos alimentos, sino tamén ao ambiente creado en ese restaurante, non? Algo que todos sabemos, é dicir, vamos ás veces a restaurantes onde non nos dan tan ben de comer, pero onde hai un ambiente, un ámbito super agradable e moi familiar, etc. E Xavier fala tamén diso, non? Fala un pouco da experiencia global de usuario, digamos, de restaurantes. E despois, o libro fundamental, decisivo, de recente publicación, que é o Dicionario da Comida Galega. Un dicionario do A ao Z, o sea, de Abadexo a Zorza. A Zorza, do Abadexo a Zorza, como que el di de como era aquello, de Pondal a Novoneira, pero en este caso, es referido a la comida, ¿no? Bueno, entonces algo nos va a contar Xavier, en fin, sobre este mundo seu, que é moi importante, tan importante para Xavier, o xantar e a bebida, que en unha ocasión teño que contar a anécdota que contei tantas veces que ti estarás absolutamente aborrecido de escoitala, non só porque sea túa, sino porque a conto moito, que un día me revela Xavier o seguinte segredo: eu non chorei nunca diante dun poema, pero sí me caíron unhas baguas probando un viño, que era un viño determinado, non lembro eu xa que viño era, ese viño emocionou hasta o paroxismo. Que era? Era un viño portugués. Era un viño portugués. So. Esa copa de viño fixo brotar unha bagua. Sí, pero era... Un poema non. Era un viño que se chamaba... Era un viño Sograppe, se chamaba Sograppe. Extraordinario. Que pues, nunca esquecerá. Eso desapareceu xa do mapa. Bueno, pois, pues, nada, deixo vos con Javier para este son. Bueno, eu considero máis... non, gastrónomo son simple aficionado, o sea, non... Por tanto, non... Sí, escribí un par de libros, un que se chama... Bueno, escribí tres. Tres? Sí. O primeiro chamase... O primeiro é
diario de comidas. Este diario de comidas, pues un día pensé que podía escribir un libro no que o autor, eu sería en ese caso, ben só, ben acompañado, pois tanto por Portugal e logo sobre todo por Italia, e por outras zonas, pois visitando lugares de restaurantes e casas de comidas e dando o meu parecer, pero non o meu parecer, diríamos, como crítico gastronómico, sino simplemente a nivel social, ¿no? O sea, simplemente un pouco así, ¿no? Por exemplo, me acordo unha vez, onde fora? Pois aquí no Baixo Miño, no restaurante, estaba eu tranquilamente comendo e apareceu 4, 5, 6, 7, 8 persoas incordiando e tal e cual. E ali, o sea, incordiando, casi non se podía ni ocupando todo o espacio, pero era xente elegante, así que o aspecto era de elegante e tal. E entón, dice unha outra, dice... sabes, ayer estuve visitando el Cano, el barco ese, Juan Sebastián Elcano, ¿no? Dice, ¿y sabes por qué? ¿Sabes a quién estaba allí? ¿A quién vi? Dice, pues, al rey. Dice que andaba por allí. Dice, y el otro le contesta, dice, ¿pero cómo? ¿No lo conocías? Entonces, claro, se ha visto panorama, non marchei, pero pensei a conclusión de ese día é antes, habría que avisar ao comensal antes a ver con que se vai a topar un sitio, porque é moi importante, é moi importante, non? Claro, é dicir, porque non sei, claro, é moi importante saber, claro. Outra vez en Benavente, unha señora empeñada en que non había sitio como aquel para comer a perdiz. E a perdiz era, máis ben, mala. E, ademais, con moito pimentón, que lle botan pimentón a perdiz, imagínate que non... Lle botan... En el León son moi de pimentón. Non sei por qué. Sí, por influencia maragata, claro. E entón, pois tamén apuntei e dice, antes de... Había que avisar, así como se avisa a carta, que como é, diríamos, con que se vai a topar ali, non? Comida boa ou mala, pero antes ten que soportar ao dono ou a dona. Debía ver na carta, podía crear incluso un baremo apuntado público. A, B, C, D, non? E comida, tal, si estaría ben. E se va un local, se va con todas. E se va un local, se va con todas. Sí, eso é. E hai algunos dueños que dan moito espectáculo, hai que reconocer. Bueno, aquí mismo, ¿no? Es conocido el padre de los de al lado. A mí las anécdotas que me han contado es que ese señor era un espectáculo, que sí. Si quería alargarlo, largaba. Ben, ese é un libro que escribí, e outro, se alguén lle pode interesar, está en Galaxia publicado. Despois, outro é o dicionario da comida galega, que xa é máis traballo, me levou bastante traballo, porque xa é escrito un pouco máis en serio, diría, non en serio, porque non estivese en serio, sino porque requiere máis investigación e tal. E logo, o dicionario da comida galega, hai pouco publicáronme un libro sobre tamén a cociña en Rosalía. A cociña en Rosalía de Castro, que é interesante, porque a aportación de Rosalía non é que fose moi especialista Rosalía, ni moito menos, pero é interesante, interesante o que ela fala deso e tal e cual. E que máis? Bueno, contanos algo que saiba sobre que se lleu, que te apeteza falar da gastronomía en relación con Baiona, digo eu. A gastronomía en relación con Baiona, eu o único que podo decir é falar dunha cousa que aquí echamos marrullos.
os marrullos, os marruchos, ¿no? Que son as filloas. Palabra, por certo, que non é galega. Non é galega, sino que seguramente, home, non está aquí o filólogo, lástima. O Está Gonzalo aí. Onde está? Ah, é Gonzalo. Perdona. De onde é logo? De onde ven? Eu creo que a palabra marrullo, creo, ven de marrullar. E marrullar é un cruzamento castelán entre maullar e arrullar. Entonces, o marrullo ven sendo o ronroneo, comprenden, o xe, xe, xa, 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 da pasta, na pedra, na filloeira, onde seña, onde se faga, ou na sartén. Comprende? É dicir, a min é que non me, esa palabra non me sona moi galega, Non sei, non... É a idea, non sei. Porque tamén se chama marrucho, non? Creo que era parte desta zona. Sí, creo que sei que decías marrucho, non marrullo. Non, pero esta é marrullo. Non, aquí é marrullo. Marrucho tamén é en todo Valmiñor. No Valmiñor. En fin, non sei. Tampouco é tan importante o rollo. En estes episodios se chaman fillos, as de sangue, únicamente, e para as de... Como? Pero el foz non lle chaman frixos os de Che. Sí. Chaman de fillos os de sangue. Si, sí, si, sí, si. Sí. Pero ali non hai. De sangue non hai ali. Falou de sangue. É broma. O foz comese moi mal. É o que dixe, non xa, Xavier. Aí hai un debate, porque Xavier ten unha casa en Nois que está situado entre Foz e Budela. Un dos debates fundamentais é onde se come mellor, se en Foz ou en Burela. No, o debate máis importante, o debate máis importante de cando acabemos as dúas indicacións é hoxe onde vamos, a Venecia ou a Florencia? Ah. Venecia e Foz. É igual. Lembro unha ocasión para que vexades o nivel de exixencia de Xavier o xantar, outra anécdota que Xavier está farto de escutar, que un día me convidou a celebrar o seu 50 aniversario na súa casa. Estábamos únicamente él e eu. A cea, ia consistir en perdices recheas de ostras. Unha receita que él estuvo investigando durante moito tempo. Non, investigando. Non? Non, porque veno picadillo. Ah, picadillo. Sí. Chegamos, cheguei a súa casa, e estaba na cociña, tenso, nervioso, preparando aquelo, e dixome que esperase no cuarto de estar. Ali esperei e tal, pasaba o tempo, non viña nunca, e decidín ir a ver que pasaba a cociña e seguía, bueno, máis nervioso ainda, non? Entón, logo, de repente, apareceme na sala, con un prato de embutidos, vai comendo esto, vai comendo esto. Pero si non desespera, xa que llegue tal. Pouco tempo despois me aparece con unha fonte de espagueti e se senta comigo a comer. Mira, voy xe o viño e o espagueti impecado. Digo, pero que pasou? Nada, tive que tirar todo o lixo. E por qué? Porque as perdices eran de granxa. Foi así ou non? Pena de ostras. Eh? Que pena de ostras. Pena de ostras, sí. Pero sí, sí, no, que sí, pero xa estaba medio cociñado. Que nos contas dos boleardos, que é unha palabra realmente extraña, non? O boleardo é un conxunto de bolos. Ave de bolos. Sí. Tamén é da zona, non? Esta zona. Sí, moi de aquí. Sobre todo de Tui, tamén. O sea, Tui e esta zona, tamén. O boleardo ven sendo uns bolos que se fan. O sistema é moi parecido ao roscón. O que pasa é que cando se meten unha vez forneados, cúbrense de... non sei se levarán clara de ovo e azúcar. O valero, ¿no?
Entonces, eu non os probei nunca, porque nunca os vin. Claro, eu nunca os vin, eu ando buscando por eboleardos e non os vin nunca. Home, teria que vir máis por aquí, seguramente que habería por aí, pero non o vin nunca. Pero creo que é moi interesante. Pero existe. Sí, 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 creo que sí que existe. Sí, sí, sí. Son... Hai unha cousa parecido en Ponteareas. En Ponteareas hai algo parecido que se chama Poufeira. Porque todo eso son esos bolos fanse, bueno, fanse con auga, fariña, ¿no? E tal e cual. E logo lévedo, e unha vez que levedaron únense, e logo sepáranse, unha vez despois de que están metidos no forno, sepáranse, e van independentes, pero cúbrense de azúcar outra vez, de clara de ovo e tal e cual, ¿no? Hai quen lles bota ovo, e por eso recordan un pouco ao roscón. É desa familia. Feira de San Benito é tradicional. Sí, non? Que o cristal é inglés, non? Sí, son como catorce. De todos modos, eu creo que a culinaria de aquí de Baiona básicamente é o produto. Refírome máis que a elaboración, que pode ser interesante, depende, pero o máis importante é o produto. Por que? Porque hai un mar extraordinario, e hai, sobre todo, un clima e unha terra e unha horta de primeira división. Entón, que é bon en Baiona? O sea, andar por aí de especialidade parece unha tontería, porque realmente o bon de Baiona ten que ser a menestra, por exemplo, o sea, todo o que seña produtos de horta, ou as servillas, os chícharos que decimos nos arriba, todo iso é extraordinario. Entón, eu creo que o mellor da cociña de Baiona non é unha especialidade culinaria especial, sino, sobre todo, o produto. O produto é extraordinario, de primeira división. Todo, non digamos a froita. A froita é do mellor que hai. E a verdura e todo isto así, non sei se haberá os cabalos dos que falo no poema que na grova se comerán, supoño que sí, non? Casa Paco, fano estofado e fano tamén a partida. A parrilla, sí. A chuleta, pero bueno, eso... máis estofado. Estofado, sabe? Sí, e o cabalo, bueno, o poldro, non? Máis ben. Poldro. Máis que máis o poldro. Probeino en... no norte. Si, no norte sí, porque hai sitios onde se come. O poldro sí, porque máis terro. E tamén comese igual, comese sobre todo guisado. Guisado. Sí. Un pouco máis doce. É de un sabor doce, doce. É doce. Sí. Franceses comen cabalo. Os franceses. Sí. Franceses comen cabalo. Os? Franceses. Ah, sí. Cheval. Sí, sí, sí. Claro. Oye, si queréis, bueno, sabes que sabes intervindo, pero preguntarle algo. Está buen tiempo, ¿no? Sí. Bueno, si no, voy a decir esto. ¿Qué es? Si ya ves que ya cumplimos de función comunicativa. Bueno, os animo a que miredes y ves que eres también o diario, que por cierto hay un ejemplar aquí, creo, ¿no? O diario de... digo, la Virginia Galega. Historia de Cristina Galega, que é un libro monumental, hermosísimo, e suponho que, bueno, non sei que é moi útil,
personas como todos, todos los que saben los contenidos de ese libro es decisivo. Bueno, oye, sí. Pero es que más creo que fue sobre... una experiencia magnífica y además con esa doble perspectiva poesía de gastronomía. Bueno, también quería decir una cosa, también, ahora que recuerdo, porque se me viene con esa memoria. En canto peixe, eu sempre recordarei ter xa comido peixe de Baiona nos anos final dos 70, principios dos 80. Porque na Plaza do Progreso, eu comprei en todos os mercados de Vigo, coñezo perfectamente e tal. Por certo, era impresionante, non agora, non ten nada que ver. Cualquier parecido é pura coincidencia. Sobre todo o mercado do Calvario. Aquello sí que era peixe. Además, peixe que un llegaba, yo para ellos venía de fuera y aluciné. Porque resulta que las mujeres que iban a comprar allí querían saber de qué hora era a vaca. Pero a vaca de qué hora era, soy todas nueve. O sea, a vaca donde echaba peixe, que eso era qué hora, porque si era las nueve, no era las ocho, ya no cobraban, ya no estaba tan fresco peixe. Una cosa exagerada, ¿sabéis? He conocido los espadins, que desaparecieron del mapa completamente. Todos aquellos peces que había antes, los bolos, todos aquellos peces que había antes, desaparecieron. Ahora vas allí y no hay nada allí. O sea, hay, sí, porque hay en todas partes. Pero no hay peces de país. Bueno, pues, en la Plaza del Progreso había un posto que llevaba una señora. Primero fue una señora, pero luego fue una rapaza más nueva, loira, recuerdo, guapa, los azuis, y chamalle a de Baiona. Y entonces a de Baiona tenía unos peixes, pero de primera división, o sea, aquello era, o sea, lenguado, rodaba, yo todo, curuxo, todo que ti queiras. Y a un precio muy asequible, no eran los precios de ahora, muy asequible. Era, de verdad, ese fue un recuerdo que tengo yo. Porque... ¿Por el peixe o por la moza? No, bueno, por... Si te digo la verdad, más... no tenía mucho tiempo que pensar, o sea, no... Pero... todo anima. pues eso, es el recuerdo que tengo de contacto. Entonces, yo creo que... un de esos peixes que a mí me pareció siempre muy que de aquí de Baiona era a vulgar faneca. O sea, a faneca, que es un peixe ahí, ¿no? Un gádido, diríamos, bueno, de segunda división o de tercera, se me ocurre, no es gran cosa, ¿no? Bueno, depende. Porque aquella faneca de aquí de Baiona era de primera. Y era, y recuerdo que no era, era muy dourada. Caballo macho. La Ría de Arosa chamase caballo macho. Caballo macho. A faneca grande que ten rayas douradas. Sí. Eso chamase caballo macho. Sí. Dentro de la ría había faneca pequeña, en cuanto ibas hacia afuera, pescabas una faneca grande, a pequeña frita, metías. Sí. Eulín, que a mayor faneca en la Ría de Arosa era de la Pobla de Carmiñal. Sí, bueno, un sitio que echaban O Maño, que es un barrio de Apolo Carmiñal, porque me vengo allí de pequeño también. Dice que sí, que era, está considerada de las mejores de allí. La grande cocías, en vez de fritila. Claro, porque yo a faneca, yo nunca tuviera contactos con faneca hasta que venía aquí. pero sí que a faneca que distí, a faneca grande, que es como se comía en el norte, como se come. En Ribadeo, de Ribadeo, Burela y todo eso, comíase a faneca, y era faneca grande. Comíase así cocida. A mí la verdad que despedía un olor que no me entusiasmaba. Porque ese cheiro de los gádidos, si no es, no es por el propio de peixe, no es que esté fresco, estaba fresquísimo. Pero despide un olor que a mí no me acaba de convencer. Sin embargo, estas fanecas de aquí eran más finas. Más finas. Hay una pregunta que tiene que ver con la zona también. A mazaca muesa, o nombre de mazaca muesa, tiene que ver con Camos.
Gonzalo Saavedra. No se sabe, eso es. Yo pensaba que sí. Gonzalo. Que eso va a ser cosa de Gonzalo. A mí no me preguntes de eso, que eso es. ¿De dónde vengo, no me camo es? Todo. No se sabe, no se sabe, ¿no? No, pero ¿qué tiene que ver con Camus? Con Camus. Que tampoco sabe muy bien cuáles son las camuesas. Efectivamente. Hay varias. A la base de las. Por eso digo, ahora aplican yo a diferentes variedades. Que no está claro cuál es. Efectivamente. Las camuesas de las que fala Góngora, por ejemplo, Sarmiento cree que son de Camus. ¿Camus también o de Camus? Sí, sí. Ah, sí. Sí. Ese no es porque o abó. Era conocido, es decir, era, vamos, de mayor, sí, el vasco que sacamos es que marcha a Lisboa, que fue un ejemplo de Concello de Pontevedra, hay documentación de él, hay documentación de él. Y me parece que en el siglo XVI hubo mucha emigración a Lisboa. Marchó Sáfrica, era la opinión de Parada, y con el informe. Bueno, vamos. Bueno, pues oye, muy bien, magnífico. Vale. Un gran aplauso, ¿no? Vale. Gracias. Vale, gracias.